Grazas, presidente. Bo día. Hoxe volvemos a debater sobre igualdade en relación ao ámbito da universidade e temos que comezar lamentando que onte non se aprobara a proposición de lei que presentaba o Bloque Nacionalista Galego, debatido onte, e volvimos a comprobar onte, unha vez máis, como os discursos van por un lado, pero as accións de goberno van por outro moi distinto. Hoxe nin sequera os discursos foron por outro lado e tamén nós temos que condenar as intolerables palabras do presidente Feijóo. Pero supoño que hoxe os argumentos volverán a ir por derroteiros semellantes aos que foron onte. Non é unha novidade que aludan á autonomía universitaria para vetar certas cuestións, pero nos entendemos que é totalmente absurdo cando o Partido Popular é o menos indicado para falar nestes termos, xa que cando convén ven que interveñen nas universidades públicas. Pero ademais nos entendemos que os dereitos das mulleres non deberían estar suxeitos a ningunha premisa. Estamos falando de dereitos fundamentais, de dereitos humanos, por eso entendemos que ese é o único argumento posible. Estamos falando de dereitos humanos, partamos desa base. Vivimos nos últimos tempos, tamén ca ola do 8 de marzo, pois respostas particularmente lesivas contra as mulleres, especialmente as manifestacións do profesor Luciano Méndez pola repercusión mediática que teñen. Nós, por suposto, tamén condenamos estas palabras e entendemos que hai acordo na condena destas manifestacións, pero a pesar de que hai unanimidade en considerar totalmente inaceptables estas barbaridades, esta condena debe levar consigo propostas políticas que eviten que isto volva a acontecer. Non podemos quedarnos únicamente na denuncia e na condena, senón que temos que pôr en marcha medidas, como decía, que eviten que situacións semellantes a estas se repitan na situación, porque por desgraza, aínda que este caso é moi mediático, non é o único. Quizáis outras actitudes están máis normalizadas, comentarios machistas totalmente normalizados, pero que tamén temos que combater. E mentras non tomemos en serio que a formación en xénero dos docentes é fundamental, a implantación efectiva de perspectiva de xénero no conxunto da universidade, no conxunto das institucións, pois pouco poderemos avanzar. Como decía, quizáis algúns comentarios son máis aceptables, pero non por eso son igual de lesivos e reproducen comentarios sexistas. Por eso nos entendemos que a proposta que se trae hoxe é positiva, porque nos fai avanzar nunha proposta concreta, unha mesa de traballo que nos sirva para analizar a violencia machista no ámbito da universidade. Ademais, compartimos os obxectivos que se describen na proposta que tería esta mesa, porque a formación é imprescindible, levámoslo repetindo moitas veces, a formación en xénero, e ademais hai que entender que a formación debe atender as necesidades específicas de cada colectivo. E, como digo, hai un feito especialmente relevante. Os docentes teñen unha capacidade de chegar a unha porcentaxe moi grande da sociedade, por iso é especialmente importante ter a formación en xénero. Non digo que a formación en xénero debería ser transversal e a todas as persoas e ao conxunto da sociedade, defendemos eso, pero especialmente os docentes que teñen esa capacidade de reproducir ou de cambiar determinados roles e actitudes sexistas, pois entendemos que se cadra todavía máis importante. Os datos deixan unha realidade moi preocupante. Xa comentaba a voceira do BNG o estudo realizado por 4 universidades catalanas, rompendo o silencio nas universidades, que o 62% das estudantes afirme que sufriu ou coñeceu algún tipo de abuso. É unha cifra de absoluta gravidade. E tamén hoxe mesmo coñecíamos unha enquisa sobre a percepción social da violencia sexual elaborada pola Delegación do Goberno, que deixaba pois tamén datos moi alarmantes, como que o 50% dos homes atopaba que o alcohol é a miúdo causante de violación, e ata o 15% pensaba que se a víctima estaba borracha pois tiña algo de culpa, por non decir que tamén se entendía que as mulleres que tiñan moitas relacións sexuales tiñan menos capacidades, se creía menos, tamén que as mulleres que decidían camiñar soas por camiños oscuros, pois tamén quizáis tiñan algo de culpa. E estas enquisas non deixan de evidenciar a realidade dramática que temos de que a violencia sexual sigue estando normalizada, sigue estando en todas as esferas da vida, afecta a moitas mulleres. Por eso temos que intervir en todos os ámbitos. Para nós a universidade é un ámbito prioritario, o ensino en xeral é un ámbito prioritario para educar en igualdade. Por eso concordamos con esta proposta e entendemos que debería aprobarse por unanimidade, porque
pido unha cuestión moi básica, que é que a Secretaría Xeral pois teña un diálogo constante, e entendemos que a autonomía universitaria non pode ser o pretexto cando estamos falando de dereitos que son fundamentais e dos dereitos das mulleres. Nada máis e moitas gracias.